Galicia contará no 2025 cunha lei contra a violencia digital. Será a primeira comunidade en España en contar con esta ferramenta para combater a violencia machista na internet. Alfonso Rueda anunciou no Parlamento de Galicia que a comunidade contará o vindeiro ano cunha lei para loitar contra a violencia digital. O anuncio ven ás portas da conmemoración do 25 de novembro ao acusar o secretario xeral do PSDG aos populares galegos de negar a violencia machista. A violencia machista é a manifestación máis brutal da desigualdade. Separalas é dar a entender que non teñen nada que ver unha ca outra, cando efectivamente a relación é total e absoluta. Non foron boas decisións, señor Rueda, esas decisións para loitar contra a violencia machista e para loitar a prol da igualdade. Esas primeiras medidas que tamén veremos a semana que ven con ese Día Internacional contra a Violencia Machista, donde todos iniciaremos esa loita contra a violencia machista, pero espero ademais que non se produzan cuestións como o ano pasado ese anuncio marketingiano que ofendeu tanto as vítimas e as mulleres e os homes que loitamos pola igualdade. É verdad que o ser home non te convirte en agresor, pero tamén é verdad que os agresores son homes, e aí é onde hai que poñer realmente o foco desta cuestión. Que van a facer para tallar esta verdadeira lacra que asola tamén Galicia? O presidente galego negou as acusacións, recoñecendo que todas as medidas que se poñan en marcha serán insuficientes ata que o número de vítimas sexa cero. Rueda repasou as iniciativas tomadas polo seu goberno para combater a violencia machista e anunciou que o vindeiro ano Galicia será a primeira comunidade de España en contar cunha lei contra a violencia digital. Incorporamos moitos protocolos de loita contra o rexeitamento do movimento LGTBI en concertos, en espazos culturais. Fomos pioneiros en moitas cousas e estou, de verdad, moi satisfeito. Moitas veces en colaboración con concellos gobernados polo Partido Socialista, polo BNG. Polo tanto, vostede, se non quere entender isto, se cree que acercándose unha data tan sinalada para falar de violencia machista como 25N, cree que só vale a pena traer esta pregunta para preguntarme a mí se son negacionista, para decir que a culpa é que non temos determinación, en definitiva, para facer o que fan sempre, que taparlle as vergonzas ao Goberno Central e, ao mesmo tempo, intentar rexeitamento. Para iso, comigo non conte. Nós imos a seguir traballando, imos a seguir adaptando nos tempos. Mire, anúnciolle que no ano 25 seremos a primeira comunidade autónoma en ter unha lei para loitar contra a violencia digital, que ten moito que ver tamén coa violencia machista. O turno de palabra do BNG estivo marcado polas ameazas ao goberno galego, afirmando a súa líder que acudirán aos tribunais de non levantarse, di, o veto ao plan de traballo dos nacionalistas. Pontón afirma que empregarán todos os mecanismos legais ao seu alcance para defender o dereito a controlar a acción do goberno, salientando que o BNG non amordaza ninguén. O que lle reclamo é que rectifiquen, que levanten o veto ao plan de traballo do BNG na Comisión de Investigación e que se permita que veña a este Parlamento toda a documentación e todas as comparecencias dos principais responsables do que se está investigando nesa comisión. Porque senón, quero yo deixar moi claro, imos usar todas as vías legais ao noso alcance para evitar que se vulnere un dereito fundamental, un principio fundamental da democracia e é que a oposición ten que controlar o goberno. Vostede cree que como ten maioría absoluta, a oposición ten que estar calada cunha mordaza, a mesma mordaza que lle poñen os medios públicos. Pero xa lle digo que o BNG non amordaza ninguén e que imos poñer luz donde vostedes queren que haxa escuridade. O titular do Goberno Autonómico lembrou aos nacionalistas que os servizos xurídicos do Parlamento rexeitaron a petición do BNG de revogar o plan de traballo aprobado co único voto favorable do Partido Popular. Pregunta a Pontón se realmente irá aos tribunais e se está en condición de dicir se algún familiar ou persoa da súa contorna tivo contratos con administracións nas que o BNG tiña responsabilidades. Tanto lle gusta falar de vos que aquí non existe, facerlle oposición ao señor Feijóo que xa vai para 3 anos dentro de pouco que xa non é presidente, sempre Génova, deso non di absolutamente nada, señora Pontón. Por lo tanto, mire, eu pensei que ata agora se limitaban a ser socios dun goberno que perxudica a Galicia. Ahora xa son directamente cómplices dun goberno que exerce política tóxica. A calidade democrática, coa confianza que nos den os galegos, vai servir no que me depende deste grupo para non deixarlle extraer todo eso a Galicia. Mais nada e moitas gracias.